Benvida, Xantiña. Hoxe temos connosco unhas bandas que aínda nunca estiveran en Geceta Música. Non vos lo perdades, dentro sumario. Que pasa? Hoxe traemos tralla. Veñen os Bule cos seus sons do estoupido musical do 77. Tamén temos os Tecor Societario, Celtic Punk dende Compostela. Comezamos! Tras tantos meses de incertezas e supresión de concertos, por fin o noso compañeiro Daniel puido estar coa banda compostelá Tecor Societario. Quedades con eles para coñecer, entre outras cousiñas, como está a ser a xira do seu último traballo, Caza Maior. Hola, que tal? Estamos aquí con 4 membros de Tecor Societario, a ver se lembro os nomes. Son o Xavi, Maelo Ciprián, o Ares e o Marcos, unha banda de punk folk de Compostela que ven despois deste tempo de pandemia, de tempo sen tocar, pois para nós a presentarnos o seu primeiro disco, penso que Caza Maior, non? Levades tempo sen tocar, non? Sabía, bueno, ahora xa levades uns boliños, non? Ahora como? Contanos un pouco. Sí, bueno, levábamos bastante tempo sin tocar. Xusto cando íbamos volver aos escenarios, nós somos 6, pois tivemos 4 positivos en COVID o día antes do Rock in Rio, e entón non volvimos tocar hasta hasta o ano pasado, hasta finais do ano pasado. E agora, como dis, pois sí que empezamos a facer así bastantes concertos. Tuvemos tamén que adialos polo tema a complicación da situación. E bueno, agora esperamos que todo vaya ben e seguir por aí xirando por Galiza con Bule e máis hoxe con Keltoi. Sí, porque ibas preguntar iso, non? Porque dos concertos que falabas que tiñades para xaneiro, bueno, algúns incluso en febreiro que se tiveron que adiar por estas novas restriccións, eran con Bule, non? Porque estades, a xira tiñadela montada con esta banda, non? Sí, nós somos amigos desde sempre, eu conozos porque fomos ao mesmo instituto en Pontedeume, incluso tocamos xuntos, entón decidimos, pois xa que é complicado agora montar bolos, pois ir os dous entre amigos sempre saen mellores cousas. Moi ben, xa vos digo, para nós é a presentación de Caza Maior, porque ainda non nos escuitamos ao vivo. Contarnos un pouco deste traballo, que coñecíamos aqueles temas, non? Aquel EP, aqueles cancións soltas que iban ao comezo. De que vai Caza Maior? Pois Caza Maior sigue un pouco a liña anterior. Nos antes de tocar, sequera, pois gravamos o EPS, logo empezamos a facer concertos, fixemos un parón e logo veu o Covid, non? Entonces tiñamos a idea de presentalo bastante antes. Mais o que hai son 8 temas, 5 son nosos e 3 son cancións tradicionais que pues adaptamos ao estilo que facemos nós, ou que incluso, por exemplo, esta de A de na beira do mar, que lle mudamos a letra adaptando tamén un tema de escacha, o galego, a por ellos, non? Un tema mítico que sempre nos gustou moito e dixemos, bueno, pois vamos facer iso, porque tamén un pouco unha idea que temos, non? De darlle así unha volta á música tradicional, sobre todo no tema das letras, e que falen un pouco das cousas que nos preocupan a nós máis e que creemos que merecen que se conten. Últimas ideas está soando, as bellas chamineas xa se fumo, as batallas e antenas de esa non queda futuro, xa non queda futuro, xa non queda futuro, os rumores de antenas de esa non queda futuro, na beira do mar, había unha barquiña e agora non está, e agora non está, e agora non está, na beira do mar, nada vas facer falando, pechan presado e colgado, arca rúa boa pedras que tamén non fai nada. Cando falas, Xavi, de música tradicional, falas de temas tradicionais galegos, non? Pregúntocho porque, bueno, sabedes, non? Que outros grupos que tiraban por este punk folk no país, tipo Motor Perkins ou Fal Perkins no seu momento, foron máis a traer o galego temas clásicos do folclore irlandés que xa tocaban bandas de punk folk irlandesas. Vos ides por ese outro camiño, non? De meter a música do país cara ao rejo do punk folk. Neste disco, sí. No primeiro disco tiñamos 2 temas nosos e un que era unha versión dunha canción irlandesa que se chama I Wish I Was Back Home in Derry. Pero desta vez decidimos xa montar eses temas e adaptalos, non? É un pouco unha liña que eu creo que pensamos seguir agora e xa temos máis adaptacións feitas. Hoxe temos tamén pensado tocar cancións tamén tradicionais galegas que non están no CD, non?
tampouco non temos unha restricción clara, porque en directo facemos un par de temas que non son punk de outros lado, do outro lado do estado, outro que non é nin punk internacional, e, bueno, non hai tampouco unha restricción clara de que vamos a facer exactamente isto. É algo un pouquiño aberto. Preguntaba ao Ciprián precisamente porque me parecía, quero dicir, parecíame raro que non houvese grupos que fixesen iso. Quero dicir, xa non hai moitas bandas de punk folk no país cando tendo tanta potencia tradicional que non se tirase por aí. De feito, a xente que chegaba a punk folk chegaba dende o punk e non dende o folk, non? Parecíame raro, non digo por restringir ni moitísimo menos, non? Pero parecíame raro que non houvese unha banda e dixese, coño, vamos a coller 5 ou 6 temas, como fixo agora tamén os Bastas son Paré, que decir, levar a música do país cara ao punk, non? Sí, aquí a línea principal sí que é esa, tirar por ese lado, e o grupo montouse por dúas partes, unha punk e outra do gaiteiro Iago, que é o folky, e sí que evidentemente xa controlaban moito de música tradicional e de punk, e era unilo simplemente, pero non, a ver, o que decía antes, non hai unha restricción, hai esa idea, pero non unha restricción. Claro, porque contan con un gaiteiro que ten experiencia no mundo tradicional, tamén cun acordeonista como o Roy, cun pasado un pasado importantísimo en Quen Pallou, iso tamén ten moito peso tradicional na banda, non? A pesar de que esa tamén é un peso punk, lógico, non? Ten, e, bueno, vamos a ver, aquí somos casi 3 e 3, non? Vamos a ver, 3 que queremos leña, e outros 3, bueno, esta melodía quedaba máis bonita, tal. Hai a dualidade aí. Pero levádelo ben, non hai pelesas, non manda os folkis nin os punkis, chegades a un chegades a un acordo, non? Aos 6 nos gusta o mismo. Temos gustos bastante compatibles e comunes, entón, pasamos ben. Cazamaior, o tonto xa ten, que, 2 ou 3 anos, 3 anos casi, non? 2 ten. Vos dá vergonza decirlo, pero sí. Claro. Nós gravámoslo a finais do, bueno, ao principios do 2020, non? Cando foron a restricción xusto. Sí. No 19, non? Empezamos a preparalo un polín antes do 2020, empezamos a preparalo xa no 2019. Fomos gravando a pouquiños e mesturando e máis ou menos rematamos na primeira do 2020, o que pasa que non tiña moito sentido sacalo. Bueno, rematamos antes, nós tiñamos pensado sacalo antes, pero por exemplo, as voces eu lembrome de gravalas a semana antes de que pecharan todo. E de feito estaba algo jodido da garganta e dixen, bueno, a ver, tampouco pasa nada, joder, non sei se chamar ao tipo e decirlle vamos a semana que ven, hostia, que para isto sempre vai haber tempo, menos mal que me recuperei un pouco e que ao final gravamos, pero bueno, sí. Claro, sendo, aínda que xa é un disco que ten tempo, pero está pouco movido, non podemos preguntarnos por traballos novos, a idea que tedes é, aínda non, xirar con Cazamaior un tempo, ou esas temas novos que decides que ides meténdose no directo, hai xa algunha idea de igual gravar, non gravar? A idea, bueno, temos que discutir aí, pero eu creo que está bastante claro que vamos facer en breves un disco curto, temático, de adaptación de temas tradicionais galegos, así o rollo punk, mudados as letras. O certo é que temos tamén cancións propias novas, pero estamos esperando, bueno, principalmente ahora centrados en tocar, e cando se pare un pouco e teñamos así un poquinho máis de tempo, acabar de darlles aí unhas voltiñas a unhos temas, que algúns xa os estamos introducindo ahora ao vivo, e gravar canto se poida para seguir dándolle un pouquiño de frescura aí ao tema, tamén por nós, non? Porque igual para alguén dice, hostia, pues este tema nunca o escoitara, pero nós a verdade é que os escoitamos moitas veces. Ahora temos moitas ganas de tocar isto, porque, coño, levamos tempo con el grabado. Claro. Tocar, aínda que gravemos eso non é editalo xa, o que queremos é isto, darlle caña ao que temos. É que é unha situación na que están todas as bandas do país, quer dicir, bandas co que se falamos son moitas,
que che din, claro, que gravamos no 19 e o disco ten 3 anos e tocámoslo 2 ou 3 veces, claro, e tamén dá pena porque tamén hai un investimento de cartos detrás, quero dicir, non caen do ceo os discos e vaya, non? Entón, bueno, está iso así. Non sei se queredes contarnos algo máis, decir algo máis ou... Non sei, así en xeral, sobre a situación da sequía. Podes dar, eu non vou preguntar. Din na ser que non hai que caer no alarmismo. Pues é unha historia que alguén me contou que pasou nun camiño de Altea. Hai xa veranos cando comezou, para un canoite de pedra. Foi xeno pico da persecución cando os corvos de azul voaban. De casa en casa estendendo terror, pra que ninguén se queixara. Mas un día pola mañá, un corvo parou de pai. Un corvo pardo de atapados, que digo que xa está. Como collestes o nome de Tecor Societario? Bueno, para que non saiba, os Tecores Societarios son esas sociedades de cazadores que hai non polas aldeas, que son os que organizan os coutos de caza, non? Por aí. De onde vos sae ese nome? Pois a coña foi que nós, ao principio, cando montamos a banda, íbamos a ensayar a unha asociación de veciños en Verdía, que é unha aldea que está dentro do concello de Compostela, 10 minutos en carro, non? Entón, pois quedábamos todos pa compartir e ir ali con un coche só, non? Vas falando as míticas tonterías de como lle chamábamos a un grupo, todos os nomes eran horribles, non? Entonces, a mítica chuvia de ideas aí parida do que vas vendo, sinal de tráfico, tal. Saltou a min a tecla e dixo, hostia, pois eu teño unha amiga que para outro grupo se lle ocurrira o nome de Tecor Societario. Vou na chamar e se eles non o colleron, pido yo o nome. E me dixo, vale, eu dou o nome, pero nunca digas quen son. Así que... Pero bueno, a nós nos quedou e a verdade que nos mola. Sí, sí. Bueno, pois xa sabedes, o único Tecor Societario bo probablemente casa no país, creación anónima, que non vamos a ver quen foi esa persoa que deu o nome, pero bueno, ben posto está, e nada, quedades cun tema ao vivo do Tecor Societario. Compañeiro Daniel, de vida innumerable, como os astros do ceo e os camiños do mar. Na tebrevos a noite da patria inhabitável, vemos ten un recordo como unha luz albar. A ti falou Daniel, morto lonxe da terra, es noso hiato a loma escuridad, que nos deixou a historia de 3 anos de guerra, onde os lobos mataron a luz e a libertad. Compañeiro Daniel, as pistolas sonaban y el loitaron funetas con sangre loitador. As pistolas sonaban, los vampiros cerraban a terrible victoria como a miedo terror. El discute longe, predicar no es cerco, perderdes un ejército que te echaba y siento. En morriches un día, sin ver ese día abierto, con camino a la volta y a tu alma soñado. Pro la patria batida, de un povo explotado, nacimos no las fillas da muerte do triste, percurando furiosa, venganza en nuevo estado, y una rural volada, sin cabo ni comer. Creativo compañeiro, que o furacán aleive matou desesperado na outra banda do mar.
teus osos onde teñen que estar. Prometemos que a terra nunca galega, baby, plantémonos teus osos onde teñen que estar. Prometemos que a terra nunca galega, baby, plantémonos teus osos onde teñen que estar. Prometemos que a terra nunca galega, baby, plantémonos teus osos onde teñen que estar. Prometemos que a terra nunca galega, baby, plantémonos teus osos onde teñen que estar. Vamos aí, hostia! Pois durante este mes, os Tecor máis os Bule andan a compartir escenario. Así pois, seguimos co Punk ás voltas. Quedades con Daniel para coñecer un poquiño máis desta banda eumesa. Ola, boa, estamos aquí cos 4 membros de Bule, unha banda de punk clásico. Estamos co Adrián, co Getu, co Óscar e Maelo Pablo. Bueno, vamos a preguntar, como estamos preguntando de principio a todas as bandas, despois deste tempo de medio parón que tivemos pola pandemia. Vos xa tocastes algún concerto, que tal? Isto retomar, está volto aos escenarios. Pois a verdade que a volver a comezar moi ben. Tiñamos moitas ganas. A xente parece que tamén ten ganas de concertos, de volver a poder pois gozar da música ao vivo e bueno, estamos intentando aproveitar, pero sí que é certo que se pasaron momentos duros, sobre todo para a xente que traballa pois no espectáculo e demais ben, pois pensamos que agora pois hai que aproveitar o que se poida e mentres non nos fechen de novo, a ver. Bueno, malo será, non? Malo será. Pero, bueno, Bule, para que non os coñeza, é unha banda, xa vos dicía, de punk que tiran moito polo punk clásico. Se entrades nas redes sociais, mirades unha descripción que fan eles mesmos da banda, pois apuntan a bandas como a Undertones para, bueno, como referentes deles, e que a banda nace un pouco como homenaxe aos 40 anos, non, que se deron no 17, non, daquele estourido punk do 1977. Contádenos un pouco, entón, como é o xérmolo do grupo? Nacedes, como nace Bule, non? Casi era mellor que falasen eles. Pois que falen. Entrei máis tarde. Dalle, Getu. A ver, non sei. A ver, no, naceu como tres colegas que estiveron aí no local e dicir, pois bueno, podemos coller e facer como un grupo, pois lembrándonos daquela explosión do punk do 77. Foi como naceu Bule, logo uniuse Óscar con nós e non máis, non sei, que máis contar. Bueno, levades xa 4 ou 5 anos, non, funcionando como banda, e tedes, que saibamos nós, un par de EPs propios, non, que son, primeiro foi aquelas cancións, e depois foi Cando nos volvemos ver. Bueno, a xente están en internet, a xente pode escutar a música, non, sin un problema. Que non coñeza a Bule, vai aí a picar no YouTube, onde teña das cancións, que vai a topar, non? Por onde vai a música, as cancións de Bule? O principal era eso, buscar o espírito e máis incluso o son daquelas bandas que fixeron nacer o punk. E dentro delas, pois, tampouco podemos evitar que cousas que se fan agora tamén non nos influencien e tal. O que hai son letras en galego, falar das cousas que nos gustan e a veces temos a conversa de que a veces hai como certos tabús a hora de que dis que fas punk ou calquer cousa, se falar de temas de amor ou de falar, según a perspectiva que lle poñas, ti podes falar do que queiras nunha canción, e nos falamos pois do que nos pasa a nós, de historias que nos inventamos ou de obsesións como pode ser o cine. Claro. E dentro das cancións pois pode haber un tema que se lembre dentro da mesma canción aos Clash, ou unha banda que me descubriron eles que se chama Radio 77, por exemplo, que é un referente para eles e agora para min, ou calquera outra cousa que nos momentos nos chamas a atención. Esta non foi nos 80, porque así ese final baten nas portas do ceo, a porta caeu hai tempo, requiem todos que morreron.
esas bandas que dis agora, non tanto os Clash, que tamén un pouco, Radio 67, Undertones, son bandas que son bandas punk, pero que non están nese punk anti todo e tal, sino que tiñan tamén composicións de amor ou, non sei, ou meténdose co primo, non? Como os Undertones. E quero dicir, vos tamén tirades un pouco por aí, non? E referencias cinematográficas que apuntabas tíos, quero dicir, de alguma maneira ampliades un pouco, non? O habano, que a veces o punk queda como un pouco restringido a protesta, non? E vos levades o punk un pouco máis na temática das letras por outros camiños, non? Sí, eu creo que debería responder Pablo, pero porque escribe bastante él. Pero outra das cousas que ten é que eu creo que se pode falar de as cousas que pasan e facer unha crítica dende unha letra dunha persoa específica ou un tema ou mesmo unha película que viche que te influenciou sobre eso e non falo de posicionarte en nada, pero sigue sendo política igualmente, xa simplemente todos sabemos cantar na nosa lingua xa é posicionarte políticamente. Entonces non creo que tampouco. E máis, as bandas que nos escoitamos non todas, e que vos escoitades ou calquera escoita, non todas as bandas de punk é todo sempre o mismo discurso. O mensaje sí, pero o discurso non, o rollo non creo que sea sempre así. E bandas escoitamos nos de, pois que sei, o mismo Rudy ou que viñamos escoitando no coche e tal, pois teñen ese mensaje con cosas que lles pasaban a eles aí. Bueno, tamén despois Bule aparecen no EP e no documentario de Semente de Berrar, un traballo que se fixo pois percorrendo un pouco pois a historia deste estilo de música no país. Contanos, Pablo, como chegastes como contactaron con vos, ou non sei se incluso tedes formades parte do proxecto inicial, ou como naceu iso? Pois foi, eles puxenos en contacto con nós, porque comentaronos a idea de que estaban a buscar, pois iso, iban a producir o documentario contando, pois, recollendo testemunhas de persoeiros importantes que nós consideramos importantes na historia do punk aquí na Galiza. E para apoiar o proxecto, que se fixo un crowdfunding e demais, pois dixéronnos que, home, pois que lles gustaría contar con Bule para aportar unha canción. E como son 40 anos, pois ese EP recolle 4 temas, unha banda de cada década, digamos. Entón está Soak, logo está Samesugas, Postmortem e contactaron con Bule para que participáramos. Case nada, non? Compartir aí o EP con esas bandazas. Sí, que son, pois, temos percorrido o país para ver concertos de Soak, que Samesugas o mesmo Postmortem. Todas as bandas esas que participan, a verdade é que pois, sempre fomos aos seus bolos e os seguimos. Entón, bueno, pois sí que nos fixo moita ilusión e por suposto pois quixemos participar e dai saiu Boas Vibracións para ese proxecto e estamos contentos. Boas Vibracións do que tedes aparte agora o videoclip, non? Saído hai pouquiño, penso que hai un mes ou así, non andaba polas redes o videoclip. É o primeiro clip que facedes ou había algún outro dos outros EPs anteriores? Temos outros tamén, si, fixéramos un con aquelas cancións, temos algún máis de cando nos volvemos ver. Intentamos, somos moito tamén do fai no ti mesmo, intentamos cando temos tempo, pois sabemos que hoxe en día a xente adoita pois escoitar máis ben a través das redes e seguir as bandas así, entón intentamos adaptar, hai que andar cos tempos, non? Entón, pois, si, intentamos sacar algúns vídeos e o último que sacamos foi o de Boas Vibracións, que fixemos pois recopilando vídeos da época sobre o selo Good Vibrations de Irlanda e demais. Estamos moi contentos. De feito, esta semana pois contactáronos de feito Terry Juli, que foi o que fundou o selo, que dixo que lle encantara o vídeo. Tamén Brian Young de Rudy, intentamos, pues, fíxenos ilusión, a verdade, que lles chegara a canción e que lles gustase. Efervescencia, excitación, tamén pelexas e concertos na estación. Sempre as presas, sempre coa razón. Juventude crua.
ás veces parece que hai certos estilos, o punk é un deles, que as bandas aquí no país o circuito é relativamente pequeno, ainda que non é leva moitos anos e é potente, está Vigo, está La Liña, hai outros sitios, e Pontedeume, por exemplo, tamén é un sitio que sempre foi con moito tirón, pero que ás veces parece que eso, que chega o recoñecemento dende Irlanda, non? E non chega dende aquí. Vos tedes esa sensación de que ás veces parece que, non digo que vos fagan máis caso fora, pero sí que parece que o traballo chega con certa máis facilidade a veces ao mellor a Irlanda que non sei, que Ourense, por poñer un exemplo. Non sei que opinades. Bueno, deixate a tío marrón, Pablo. Deixate a tío marrón. Non pasa nada. Penso que cada un terá a súa opinión. Sí que é certo que ás veces acontece iso, sí, moitas veces, que casi tes como que ser profeta fora para que despois non ser profeta na tua propia terra, digamos. Pero alén diso, tampouco nós facemos o proxecto, temos Bule, porque para nós é o noso xeito de vivir este, digamos, o movimento, non? Sentímonos identificados con iso, pasámolo ben. E logo todo o que veña maiores, de xente que o comparta, que nos chaman a tocar aquí ou con bandas que nos gustan, para nós é un agasallo, é pasalo ben, é a nosa maneira de gozar, entón evidentemente estamos moi contentos con iso. Que sí que é certo que ao mellor falta difusión ou non sei, pois posiblemente máis ao mellor cantando en galego, demais, bueno, vos sabedes ademais o que hai. Entón, claro, todo para nós é de agradecer todo o traballo que se fai altruistamente, ao final, eu penso que o que nos dá forza tamén como escena. Son as balas fuxendo o tambor. Bam, bam, soa disparo. Bam, bam, no caleixo. Saque pola beira rúa, polvora o seu sabor. Outra víctima injusta que a ninguén interesou. Entre bandas, guerra sucia, non hai códigos de honor. Nada vale unha vida neses guetos de marginación. Bam, bam, soa disparo. Soa disparo. Bam, bam, o caleixo. E bueno, decíamos que teñen 2 EPs propios e colaboración neste que se sacou, non, para a Semente de Berrar. É certo, como apuntaba Pablo, que hoxe en día van moitos tiros por un tema con videoclip e tal, non? Pero así que somos un pouco máis veteráns, botamos en falta os discos longos. Entón a pregunta obligada, vai haber LP, vai haber disco grande de Bule, hai algo aí, non, que nos podedes contar o respecto? Sí, bueno, sí, vai haber e posiblemente tratemos de entrar a gravalo a final de ano. Ajá. E que a verdade é que cando foi o de empezar ca banda e tal, nos facía moita ilusión o tema hasta o extremo de como se facían as cousas antes, de que eran singles, sí. E non por darlle importancia máis a unhas cancións que a outras, sino porque era eso máis sinxelo, claro, que chegase e tal, ou que puxeran na radio e tal, e por nós mesmos. Ao final, é o que dice Pablo, hai unha cousa que non temos un montón de difusión porque tampouco nos metimos con ninguén a que nos leve, ni nada, nos gusta facer as cousas nós e que cheguemos onde cheguemos. Non rehusamos, por exemplo, dos festivais que xa os fixemos, pero ao final non sei, traballamos de outra forma, nos gusta a sala, nos gusta eso. E o do traballo longo, claro, nos temos aí as cancións e decimos hai que sacar. Pero non sei, unha reflexión persoal, pero tamén as bandas que montan así o seu proxecto, é dicir, bueno, facémolo nós, vamos pouco a pouco, ao final son as que tamén duran 25 e 30 anos no país, quer dicir, se pensas en calquera grupo destes que leva toda a vida tocando, en xeral son grupos que sempre o fixeron así, quer dicir que igual a escolla que facedes é a correcta, quer dicir, se pretendes, bueno, pois estar tempo tocado, non sei que pensas. É que tampouco é unha, non sei, é como que pensamos todos igual sobre iso, sabes? Claro que nos gustaría aos 4 poder traballar de isto solo e tal, pero todos temos os nosos traballos, sí. Irreal totalmente poder vivir da banda e máis co palo que se acaba de 2 anos matándonos en concertos e
non sei, tamén o disfrutamos así, nin tan siquiera é a primeira banda na que todavía tes aquela ilusión dos 16 sobre que todo é super grande, claro. Cada momento pequeno é gigante para nós, o compartir o momento, ainda que sea moi cliché, o rollo de ir na furgoneta, chegar e tal, o día seguinte estar destrozado, toco aquí, hai que darlo todo outra vez. Claro. Joder, eso é Eso é o espírito, ¿no? que vos move tamén, ¿no? Bueno, pois, máis nada, que van, bueno, dentro poquinho subir aquí os escenarios, non sei se queredes vos engadir algo máis, decir algunha outra cousa. Que nos fale un pouco Adrián, que non falou nada. Non teño facilidade de palabra. Algo dirás, Adrián. Pouco teño que decir, nada, non? Sobre todo o que dixo Óscar, non estamos con isto porque vamos de sempre tocando e non podemos pasar sin isto. Non vale parar. Non vale parar. Non vale. Bueno, pois eu penso que decir que non vale parar é boa despedida, non? Para isto, certo, non vale parar. E, bueno, quedades cun temiña de bull aquí ao vivo. Veña, ata loguiño, saúde. Ahora non vale parar. Ai, que facía falta. Xa ten unha casa, espida na súa cama, que cambiou as abas de Meryl. Ninguén sabe nada, coqueteos coa mafia, co presidente FBI. Demasiado glamour, vamos en Hollywood, sempre desexada, a perforada pantalla, cantando cumpleaños feliz. A rapazada para na súa beleza e fama, barbitúricos para dormir, enganchan a Marilyn. Demasiado glamour, valoras en Hollywood, sincera nena de papá, prodigio en Sunset Boulevard, gloria en copas de champán, portendoses de Nemburga. Sincera nena de papá, prodigio en Sunset Boulevard, gloria en copas de champán, portendoses de Nemburga. En Hollywood Boulevard. Dame máis baixo aquí. En Hollywood Boulevard. Marilyn, Marilyn. E para a despedida, mudamos un pouco de estilo. Quedamos co novo da banda da Loba, Tribo. Single que é adianto do que vai ser o seu próximo disco, Xabón de Lagarta.